Hola a todos, buenas tardes. O meu nome é Andrés Vázquez. Hoxe veño a presentarvos o meu proxecto interdisciplinar chamado A Fenda Digital e o seu impacto na equidade educativa. Para este traballo, pois decidín fuxir do formato de informe académico tradicional e así crear un produto real e aplicable. Unha revista de divulgación socioeducativa. O obxectivo é que calquera docente poida collela lela e tomar consciencia da tecnoloxía tanto nas aulas, xa que non vai acompañada da xustiza social, só serve para facer máis grandes as desigualdades. Ben, como podemos ver este é o índice, xa que a revista está se estruturando en 5 grandes bloques, nos que vou debullando a fenda digital, dende a súa base máis material ata os novos retos da inteligencia artificial. É moi importante tamén destacar que fuxín de dar simples opinións, todo o que ides ver nesta revista está rigorosamente fundamentado nos últimos informes tanto da UNESCO como de UNICEF entre o 2023 e o 2026. Ben, aquí comezamos polo primeiro artigo que aborda a fenda material. Adoitamos pensar que hoxe en día todo o mundo ten internet, pero os datos do informe proporcionados pola UNESCO de 2023 é un golpe de realidade, xa que hai 1.300 millóns de nenos e nenas en idade escolar que non teñen conexión na casa. É dicir, o 2/3 da población mundial desa idade. E o problema tamén está nas escolas. Un sistema educativo exixe entregar traballos por plataformas virtuais, pero non garanta a conectividade do alumnado. Non estamos innovando, estamos institucionalizando o fracaso escolar e castigando así as familias que teñen uns recursos moito máis baixos. Ben, aquí podemos ver o enfoque das 3 Cs, que sería o segundo artigo. Chamamos a fenda da segunda orde, porque poñer un encerado digital ou darlle un portátil a cada neno non xera unha aprendizaxe xa por arte de maxia, xa que o gran erro da última década foi entregar, por así decir, un hardware sen acompañamento pedagóxico. Aquí explico os enfoques das 3 Cs da UNESCO, que é a conectividade, a capacidade e o contido, e o reto agora mesmo xa non é só o aparello, senón tamén ensinar a pensar con el. Pasar de que os alumnos sexan simples consumidores de redes sociais e que teñan así unha verdadeira competencia digital nun mundo académico. Ben, nesta páxina podemos ver quizáis a amenaza máis reciente, que sería a intelixencia artificial, xa que a UNESCO lanzou un chamamento de emerxencia alertando dunha fenda algorítmica. O gran perigo aquí é que todos os algoritmos non son neutrais e están deseñados polo norte global, principalmente en inglés. Se non ensinamos a nosos alumnos a usar a IA correctamente, con un espírito crítico, as nosas realidades locais e linguas minorizadas, como veñen sendo o galego, van a acabar quedando invisibilizadas. A tecnoloxía ten que ser unha ferramenta de apoio para o mestre, xamais un sustituto. Temos tamén que usar o diferente lenguaxe que temos e contamos con el para que non desaparezcan as linguas máis minoritarias da sociedade. Ben, nesta páxina, o cuarto bloque, pon o foco sobre todo nos dereitos da infancia, basándose na estrategia digital de UNICEF. Fago fincapé en que a escola debe ser un espazo aséptico e seguro, non un espazo inseguro, por así decirlo. As aplicacións que usamos na aula non poden estar deseñadas coa mesma lógica adictiva que pode utilizar tanto Instagram como TikTok. O extractivismo de datos, é dicir, usar aos nenos para recopilar información comercial, é unha liña vermella. A privacidade do menor é innegociable e así tamén as administracións que deben protexer esta privacidade. Finalmente, para non quedar só na teoría macroeconómica dos informes, o último artigo é un traballo de campo, unha entrevista a unha profesora, unha mestra de quinto de primaria, na que con ela, como podemos ver, desmontou o famoso mito do nativo digital, que
é falso que os nenos dominen a tecnoloxía, dominan o lecer digital, pero non saben buscar a información fiável nin información que deberían usar para fins máis éticos e fins máis ligados á educación. Laura recórdanos tamén algo fundamental con isto, xa que a escola debe ser o último gran compensador social, xa que o traballo dos docentes, é dicir, o traballo desta profesora, non é competir con Google, é enseñarlle a pensar e darlle as ferramentas para que a tecnoloxía sexa unha porta aberta e non un muro invisível. Moitas grazas pola vosa atención. Este foi o meu traballo, a miña revista, espero que vos gustara e que, creo que a conclusión que podemos sacar deste traballo é que podemos usar a tecnoloxía, pero tamén tendo en conta os límites e tendo en conta a ética, sobre todo na escola, non? Non solo a tecnoloxía non só serve para o lecer de cada persona, senón que tamén é unha fonte de información valiosísima que podemos usar e debemos usala dun xeito moi correcto, tamén intentando axudar así aos nenos e as persoas que non teñen tan controlada a tecnoloxía, que tampouco dispón dunha tecnoloxía debido aos seus recursos, intentar axudarlles en todo o posible e dándolles información para que sepan usala adecuadamente, xa que, como xa dixen, pois é unha fonte riquísima de sabiduría, pero só se a sabemos usar. Este é o meu traballo e espero que vos gustase.